tiño, Outro día fuche Sauro protagonista dunha das pistas do Todo en Caixa do concurso. Vaya foto, Estabas guapísimo aí, Bueno, guapo xa non son, pero bueno, o maquillaje fai moito, Vou te poñer a traballar, Sauro, porque dende o próximo 10 de xaneiro 62.000 pescadores recreativos galegos deberán anotar as súas capturas nunha aplicación no teléfono móvil. Todos os datos estarán fichados nun registro único, ademais nacional. Sauro, por que se fai isto? Moi sinxelo, vamos a ver, vamos a falar, hai que ser moi xustos e moi delicados porque hai xente maior que vai ter difícil utilizar a app. Pero, por exemplo, igual que na pesca profesional nós tuvemos que empezar a declarar o quiñón, nos 62.000 que temos en Galicia, en total en España hai 1.400.000 recreativos, pero dos 62.000 que temos en Galicia, estímase que desembolsan para a terra de peixe 8 toneladas 700.000. O cálculo que se nos fixo a nós, como vamos a declarar o quiñón? Pois foi sinxelo. Se levas 3 kilos diarios a 3 euros, hai que botar contas. Pois entón aquí pasa igual, como hai que mirar polo mar, e sabes que hai xente que trae os que ten que traer, pero hai nos que traen moito máis, hai que controlar todos os profesionales e os non profesionales. Entón é para loitar polo furtivismo, non? Correcto, é para que o mar hai que mirar por el, porque o mar, antes hai un refrán que se decía, e que xa non se di que era o mar é femia, sempre dá, o mar está un pouco tocado e hai que cuidar. Todos os xeitos, cada vez que chega unha normativa destas, sempre vai haber desconfianza por parte da xente. Eu entendo, levo pescando toda a vida, agora fixerme pagar un carné, non sei canto vai. Eu teño o carné de pesca recreativa, debe ser 4 euros, 4 ou 5 euros. Non chega. Nunca tiven que facer isto e agora porque teño que subir as capturas e entendemos que haberá tamén especies que non se poidan coller e que tampouco se poderán registrar, evidentemente. Correcto, pero hai algo que vos vou a dicir que debe de saber o cidadán galego. Por exemplo, en Andalucía está prohibido coller polvo. Un recreativo non pode. Querse dicir, eso non é unha presión que veña de ningún lado, é un ánimo de controlar, sencillamente. E despois hai quen se dedica profesionalmente co a licencia federativa a vivir de eso. Entón hai que entender que hai que controlalo. Que son medidas necesarias ao mellor e que hai que mirar polo mar, como ben dicías, eu penso que iso é indiscutible, pero tamén é certo que deses pescadores recreativos que falabas ti aquí en Galicia, moitos deles son xente maior, que leva moita vida pescando e que cando entra por medio o das tecnoloxías, as aplicacións e demais, pois tamén teñen unha certa dificultade ás veces a hora de entenderse e isto sempre bota un poquinho para atrás e xera certa polémica, non? É verdade, pero mira, a normativa europea, como sabedes, hai que aplicala desde o goberno, pero despois cada autonomía vai a ter a maneira de vixiar. Entón, estou ben seguro, a igual que xa se fai hoxe, que as autoridades competentes, neste caso Guardacostas, Guardia Civil, van ter, igual que teñen agora coa xente maior, esa boa man de comprender e de leválo a ben, porque hasta ahora hai xente maior que non ten eso e a Guardia Civil Guardacostas inspeccionou e teñen cautela con eles. Estive lendo antes a noticia que recollía esta nova medida que entrará en vigor a partir de xaneiro e está vendo agora imaxes de David Arcai no río, pentacampeón mundial de pesca fluvial e galego, hai que decirlo tamén. Isto afecta tanto a pesca recreativa no mar como a fluvial tamén, entendo. Correcto, son 1.400.000, do cales esa pesca fluvial vai englobada neses 500.000 que non son costeros e vai todo incluído, dende logo. Sauro, hai que registrar captura e solta e incluso se non conseguiches capturar nada. Sí, correcto, e vou vos dicir... Como? Tens que registrar todo. Se hai captura, se hai captura, pero ahora vou meter a man na llaga. Vamos a ver, nós, desde o sector profesional, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, somos inspeccionados, hai que vigilar, porque o mar hai que cuidalo, pero a veces a verdad que tamén nos doía ver como moita xente, non moita, non, algunha, pois vai e co súa, ao mellor, trae 10-12 kilos de calamares nun mismo día. Co a licencia recreativa, non? Que nos parece ben, todo o mundo ten dereito a ir ao mar, a disfrutar del, pero igual que nós estamos controlados, entendo que eles tamén deben de estar. Edi, ti pescas? Eu, cando era novo, pescaba, iba ao calamar no Peirao, pero nunca fui un bo pescador, teño que dicir. Mariñeiro, peor, porque eu son deste que colle unha chalana... Mareaste? Sí. Dona Piluca, di que non foi bo pescador nunca. Pois a mí me pode pescar cando queira, eso como a troita. Péscame. Ti deixaste de pescar, non? Bueno, pero ti sabes que hai xente que é moi boa e pescaba moitos calamares, é verdade ou non? De feito, eu intentaba, ali chamamos en fisterra, apariguar, non sei, que arrimar o peixe o do lado,
e non había maneira. O sea, había xente que pescaba Pero kilos ti e kilos. querías achegarte ao que pescaba ben a ver se algo... Claro, eso é terrible, porque ter que registrar algo, un capote, ¿no? Cando non pescas nada, é capote. Bueno, que non fagan como nos mariñeiros que nunca pescamos nada. Sempre pescan algo. Vale. E seguimos con pesca, Sauro, porque Seguimos con que pesca. pasa co Santiaguiño? Pouquísimo, carísimo, chegou a kilo, o kilo a 300 euros na lonxa, no Nadal cada Santiaguiño vai custar uns 20 euros aproximadamente. Cales son os factores que levan a esta alza de prezos? A escaseza, supoño. É verdade, o último dato importante de captura foi no ano 2007, 400 kilos, cada vez foi a menos, pero ahora tamén vou a dicir algo, hai poucos, moi poucos, pero non tan poucos como se rexistran. Que ocorre? E atrás rexistráronse no Berbés precio de 116, non? Entón, que ocorre? Un señor, con todo o meu respeto, este é unha furgoneta, unha licencia, pois colle, vai, compra a 116 o ten vendido a 300. Que está pasando con mariñeiros, os moi poucos que anden a él? Se o podo colocar, a maioría todo vai polo cauce que ten que ir, pero se o podo colocar a 300, se eu lle dou aquel, que ocorre? O mariñeiro ten que pagar a inspección da balsa, dos chalecos, dos aros, inspección de motor, seguros, pianai, un montón de cousas, non? Entón, aí, por iso que eu creo que hai máis dos que se din, pero hai poucos. Bueno, pero lei de oferta e demanda, sempre que hai máis ou menos pouco, é un produto moi cotizado, digamos, pois hai que encarecelo, pero así entre nós. Eu é que nunca provei o Santiaguiño, Está pero boísimo. a que sabe? Está xustificado Sí, está eses xustificado. 300 euros? Están moi Estamos falando ricos. tamén un pouco de modas, porque ata aí non tanto tempo non era un marisco tan cotizado, digamos. Hai un pouco de evidentemente, todo. algo bo que hai, sobre todo en Galicia, co produto que temos do mar, e que está moi rico e sobra quen veña a demandalo. Pero a ver, sabedes por que se chama Santiaguiño? Sí, Sí. polas espinas que ten, como a Aí está. a Cruz do Apóstol. Bien, hai paladares que están dispostos a pagar máis. Eu creemos que hai máis dos que aparecen. Pero é certo que foi drástica a súa caída no 2007 400, o ano seguinte, por exemplo, 231, e agora apenas hai registro. É que eu Todos os creo que sitios tamén, cando está ese precio, o sea, tamén é porque vai haber xente que este disposto a pagar. Sí, sí. Entón, a min eso é que me parece un pouco... Pero bueno, tamén hai xente que cando ve que algo se encarece, o mellor nunca lle chamara a atención, pero di, ui, si está caro, igual é que isto paga Isto pena, é non? por modas, Sí, non? claro, Houve un claro, momento tamén no un que o pouco de marisco moda. era deprezado, quero dicir, a xente non comía marisco, a xente que se entendía de ben. Botábase os porcos. Eu non o pagaría. Nestas Eu non o zonas, pagaría, Saúl. Eu non, porque eu teño probado e non o pagaría, non? Eu, sinceramente, pero eu creo que xa o fai a xente como aquelo que é prohibitivo que o paga Claro. por iso, Bueno, Pode pero te ser. apuntaba Edi, que máis nestas creo datas, que é moi- efectivamente. Exacto, é máis nestas datas que todo encarece, é xente con moito poder adquisitivo, porque é verdad que, ainda que sexa moi bo o marisco, temos outros que ao mellor non van tan caros, que tamén poden valer nunha mesa de Que, por Nadal. certo, dixosauro si sabíamos porque se chamaba Santiaguiño e dixemos que sí, pero mellor alguén non o coñece Hai que que leva dicilo, no hai que caparazón leva precisamente a Cruz de Santiago, Correcto. ¿no? Como a semellas a Cruz de Santiago. É moi gallego, leva a Cruz de Santiago. Como se colle con NASA? NASA, basicamente, na rede collemos algún, pero xa menos, porque a rede vai caíndo, pero ven algún. Si é certo que é moi esquivo, non está en todas as zonas. Sabemos que hai bastante, bueno, algúns máis dos que aparecen, pero con NASA, E basicamente. como sí. se come? Cocido a prancha, como vai isto? Simple, cocidiño e listo. O de botarlle mayonesa... É unha a aberración, é unha a mí sempre me aberración. atizan por isto e eu reivindico o marisco con mayonesa, que a mí me gusta. E a mí tamén. Menos mal, pero, Saúl, menos mal. Dona Piluca, que ten unha dúbida. É que aquí o público é Olga. Non sei o qué. Non sabemos o que é un santiaguiño, pero que vamos é a explicar. un langostino, é unha almexa, que É da familia das langostas, pero un pouco máis pequeno, un sabor máis intenso e concentrado. É bastante máis caro. O dobre cunha E non langosta. temos aquí unha demostración ou algo para Algún comer. santiaguiño. Non, vemos aquí. Claro. No. Nos prometeron Mirade en marisco. Google que... Pero prometo que hai de traer algún previamente pescado e declarado e de traer algún. Aquí xa os comeron e están bons os santiaguiños. Buenísimo. E vai a 20 Pois eu euros a quería- peza, non? eu quería probar. 18, 25 é o que se calcula no mercado legal. Despois sabes que vai ir a máis. Edi, se tiveras unha cita especial, pedirías santiaguiños? A ver, non vou mentir, non. Prefiro gastarlo en outras cousas, sinceramente. É verdade que temos moito, o sea, marisco moi bo, peixe moi bo. Eu sou máis, por exemplo, de peixe que de marisco tamén, que de carne. Entón, tiraría máis por un bo peixe que por un... Aí ustedes. Aí que por está. os santiaguiños. Foi breve, foi unha ración breve de santiaguiños, pero era para Piluca. Ben, si comedes santiaguiños, contádenos, despois, a ver que tal estaban. Imos agora